estamos saudando xa a xente que nos sigue tamén nas nosas redes sociais e que en algún momento pois atopa con estes vídeos e a ver que din por Oroso, a ver que pasa por Sigüeiro. Bueno, pois que pasa? Pois que están a piques, están celebrando, xa hai un programa presentado hai poucos días, programa completo, con orquestras importantes, con actividades, bueno, pois unha festa cultural, social, gastronómica, evidentemente, porque estamos a falar da Festa da Troita, que alcanza xa o 28 edición. A 28 edición. Cando se celebra? Pois o venres 8, o sábado 9 e o domingo 10 de maio. Precisamente o domingo, cando se aproveita para facer o pregón. Quen fai o pregón? Pois parte do alumnado do IES Oroso. Vou empezar, porque a empezar a saudar, porque temos o estudio a esta hora da mañá bastante cheo. O primeiro, o alcalde, Alex Doval, moi bo día. Buenos días. Todo listo, todo preparado. Preparadísimos. Unha fin de semana distinta, especial e importante no Concello de Oroso. Desde logo, eu creo que a fin de semana máis importante, a festa por excelencia do noso Concello, e o que decía, xa non só é un motivo de poñer en valor un produto como é a Troita, que, oye, nós temos 6 ríos, pois temos unha importante vinculación co río e cas Troitas, senón tamén pois unha forma de sociabilizar e un punto de encontro de todos os veciños e visitantes que ese día se achegan ata Sigüeiro, ata Oroso. Pois veu acompañado do alcalde da responsable de Cultura, María Requeijo. María, moi bo día. Moi bo día. Que tal? Todo moi ben. Todo listo, todo preparado? Todo collendo carrerilla para a festa. Ben, tamén está o director do centro, Jorge Otero, do IES Oroso. Hola, bo día. Que estábamos aquí lembrando, Jorge, que o primeiro formato Fala que Fala, proxecto de dinamización da lingua galega coa Secretaría Xeral da Lingua, o pistoletazo de saída foi precisamente no IES Oroso, ese paso que fixemos por aí, onde o galego pois ten protagonismo importante nese concello, en ese centro educativo. Sí, así é. Tomastes ademais o noso centro así como experiencia piloto para comezar, ¿no? Cando ainda non se sabía moi ben como iba a ser a cousa, empezamos nós, pero bueno, eu creo que estou bastante satisfeito co resultado. A verdade que sí. Bueno, imos saudar, como non, pois aos pregoeiros. Aquí hai 5 persoas, non sei se son estas 5, se vai haber máis, pero que nos lo conten. Breixo Morgade, Brais Gómez, Lucía Míguez e Laura Ferreiro. Hola, que tal? Hola, moi buenas. Que tal estades? Moi ben, moi ben. Bueno, a responsabilidade do pregón, entón. Sí. Vos, bueno, hai 4, dicen 5, pero 4. Cantos sodes en total que fagades o pregón? 14 persoas. 14. Bueno, non caben todos aquí. Dun tempo a esta parte, alcalde, decidiuse que sexan o alumnado do IES Oroso. Sí. Non sei se foi do ano pasado ou hai dous. Non, foi desde o 2023. 2024, claro. Nos entramos a gobernar no 2023, pero xa a Troita pasara. Vale. Foi 2024, 2025 e o 2026. É verdade que ao final tiñamos aí un potencial tremendo, como xa se viu e como vades a ver este ano, e creo que é algo importante que os máis novos pois se involucren na festa da Troita. E non fai falta traer a nadie de fora para dar pregóns. Témolos na casa. Bueno, antes de falar da programación de como se conforma pois estes 3 días de festa, de troula, de troita, de cantos kilos de troita, que é unha pregunta que lle vou facer ao alcalde, se van papar e degustar e demais, o pregón está feito. Como se fai un pregón? Bueno, isto entre 14. Bota unha man o director, a ver, contádeme aí, falademe. Bueno, pois o pregón facémolo... Achégate o máximo que... Aí está, perfecto. O pregón facémolo coa axuda de nosa profesora Virginia, facémolo entre todos. Sí. Vámonos guiando para dar as gracias por todo o que nos axudan no centro e todo. Dar as gracias tamén por a festa da Troita e todo. Vale. O sea, hai unha parte de agradecemento. Sí. Tiñas por contar con nós, que vos sodes todos e demais. O ano pasado metistedes aí... Sí, algún comentario habrá que meter para dar un poquito de pulla, pero porque hai que compensar un pouco a balanza, non pode ser todo bo. Vale. Brais, soltades ideas todos e despois decides esta sí, esta non, ou como ides facer? Sí, falamos todos un pouco e decidimos cal é a mellor proposta. Vale. E despois escribímolo todo. Vale. Porque isto se escribe, Lucía e Laura, isto vai todo escrito e despois vos repartides, ti dis esto e falades os 14. Sí. Bueno, do que tedes xa feito, podedes adiantar unha pequena cousa ou isto non...
Eu é por intentalo, pero... Sí, algo podemos adelantar. Vamos a... Ainda que sexa pouca cousa, a ver, Sí, por onde vai os tiros? Un dos comentarios que vamos a facer un pouco para meter un pouco de pulla vai ser... Atención, alcalde e concelleira, Vai e ser- director tamén, pois hai que... Vai ser que o seguinte día da Festa da Troita, o luns, podamos facer o festivo, porque hai festivos que non veñen tan a conto, e ese, o día seguinte da Troita, habrá que dormir un pouco máis do que necesitamos. Eu súmome a esa proposta. Luns da Troita festivo xa. Bueno, oye, pues é todo cuestión de Porque, miralo. cantos festivos pode escoller Dous. un concello? Dous. Sí. Eh, A Santa Eufemia, sí, depende, despois martes de carnaval, bueno, depende un pouquiño de como cuadren as fechas. director. Pido a palabra, eu estou moi de acordo aquí cos rapaces, que a Santa Eufemia a nós vennos moi mal como festivo. Igual a A ver. cidadanía de Oroso lle ven mellor, non? Xa veñen Porque as é cousas aquí. Setembro e tal e cual, pero nós aí estamos empezando e nada máis empezar e xa temos que marchar porque é o festivo aí da Santa Eufemia. Moito mellor aquí o da Festa da Troita. Bueno, pues tomamos cumplida nota da proposta. Se solo eu viñamos ahora na furgoneta que viñamos... Aparte, conduciu o alcalde. Sí, sí. Ahora tedes que decir que viñestes moi ben. Claro, eso é unha recua. Sí, collemos a furgoneta de Protección Civil e vimos todos en Amor e Compañía. Tomamos cumplida nota. Que pode ser interesante o que están dicindo agora. Sí, salen ideas boas. E se solo esa vai ser a pullita, pues bueno, pues ben. Esta dixeron que unha delas. Unha das pullas e das reivindicacións que o luns sexa festivo despois de 3 días, bueno, pues a considerar o director que tamén suma. Como se conforma unha programación? Porque supoño que rematará unha e xa, sobre todo polo tema orquestras, xa verá que empezar coa seguinte. Alcalde, María, tomade a palabra como conveñades. Bueno, realmente las orquestas ya empezamos a ver o propia Festa da Troita, porque sempre se te acerca alguén e te di po ano poderías traer, e hai uns DJs, e hai un grupo... Hai recomendacións veciñais xa. Sí. E aparte, bueno, volvimos a reabrir a Casa da Xuventude, e vou visitalos moi a menudo. Entonces, bueno, siempre te las lanzan e incluso te sobornan antes do cartel. E que vai vir este ano? E, bueno, xogamos un poquinho así, os escoitamos, lóxicamente, pero... Está moi ben as recomendacións tamén, Sí, sempre en aberto. De hecho, de feito, antes eso ian traer 2 orquestas e ahora intentamos combinar orquesta e disco móvil. A que así se vaya un poquinho para todos. Que temos? Non sei se dá tempo a falar de todo. Bueno, pero damos unha voltiña. Pero damos unha voltiña ao cartel, se haberá novidades. O primeiro, se che parece, Álvaro, é comentar que está aberto xa, porque, oye, ao final temos festa, pero temos un concurso de pesca que está vinculado, lógicamente. Está aberto xa o prazo de inscripción, o concurso de pesca, como todos os anos, o de adultos será o sábado, ao longo de todo o día, e o dos nenos será o domingo. Sabes que ali no Carboeiro temos un estanque, bueno, cerramos o transcurrir da auga, botamos ali as troitas e hai nenos que collen 14 troitas, o sea, máis que algún en toda a vida. E bueno, é verdade que o pasan moi ben, é un momento divertido. Está aberto xa o plazo ata o día 7 de maio, entonces eu animo a todos a que se inscriban, nenos e maiores, por suposto. Do concello e fora do concello. Do concello e fora do concello. Os nenos teñen preferencias empadronados por unha cuestión evidente, pero sí, poden inscribirse tamén persoas de fora do concello. Que empezamos por aí porque esa é unha parte importantísima de todo o que ven despois, que é a propia troita, o participar nesta parte da troita. Sí, bueno, é que a Festa da Troita realmente naceu de eso. Despois foi crecendo e é o que hoxe en día é, pero realmente naceu dese concurso de pesca, ¿no? Entonces eu creo que tamén, bueno, pues temos que poñelo en valor e darlle a importancia que ten. Ya que falamos de troitas, cantas troitas se van a despachar máis menos? Máis de 800 kilos. Cuidado, por parte do concello. Despois os bares son de balde. Son de balde, sí. Son de balde, temos son totalmente gratuitas. Sí, e aparte unhas racións ben. Sí, temos degustación tanto o sábado pola tarde ás 7 da tarde como o domingo a partir das 12. Xa fai uns anos que se puxemos así os 2 días, non só o domingo, pois tamén un pouco para que non se masifique, non? Que isto únese a máis... A xente soía ir o domingo, pero para que o venres e o sábado xa se... Venres non, sábado. Bueno, o sábado, perdón, xa
Xa poidan ir, sí. Isto únese, ademais, aos máis de 30 establecementos de hostelería do Concello que sempre intentamos involucrar para que tamén eses días pois den troitas como tapa, non? Que a verdade é que hai que facer un agradecemento porque lles dá moitísimo traballo, dadvos conta que hai que freír, bueno, é unha tapa que non podes ter feita, claro, tens que facela no momento. Entonces, bueno, pues fan un importante esforzo, son máis de 30 bares que van a ir no tríptico que se reparta a partir desta semana, bueno, pues os bares que están adheridos, que bueno, que son casi todos. Vale. Concurso, ten en conta que tamén o sábado hai de degustación, xunto co domingo, hai algunha outra novidade a destacar? Bueno, novidade ou cousas que non podemos esquecer, ¿no? Sí, volvemos a facer o das atraccións gratuitas para os nenos empadronados o viernes, vai a ser de 4:30 a 7. Vale. Seguramente a semana que ven xa repartiremos, bueno, porémolo nas redes sociales, en todos os lados. O ano pasado estivo aquí o día xusto que se empezaban a repartir e dixo, vaya ringleira e xente que había no Concello. Chegaba a cola case a nacional. Non hai que apurar porque hai vales para todos, co cual tampouco hai que facer cola desde as 8 da mañán. Será o venres de 4:30 a 7. Sí, pero teñen que vir antes a buscaros a tarjeta que acredita que son persoal empadronados. Na página web do Concello, aí todo. Terán toda a información, efectivamente. E despois volvemos a apostar, xa vedes na programación, polas asociacións culturais do Concello. O viernes temos uns cantos de taberna con Amigos do Acordeón e Neguas no Cumio, que son dúas asociacións folclóricas do noso Concello. E despois pola noite temos a Panorama e unha disco móvil Impacto. Vale. Para arrancar, non? Despois o sábado, a parte do campeonato de pesca de adultos que comentábamos, vamos a facer unha feira, a feira que facíamos ata agora, pero esta vez vai a ser cun importante novidade que é un selo de artesanía de Galicia, é dicir, unha feira de artesanía co sello de Galicia Calidade de Artesanía de Galicia. Co cual eu creo que, bueno, pues aí vamos a darlle un empuxonciño. É verdade que tamén vai haber asociacións e entidades do noso municipio, pero vamos a ter esa novidade. Medra, o sea, incorpora nova. Efectivamente. Vai a ser ali na Plaza do Concello que a remodelamos e que xa está aberta a circulación, está todo perfecto. Álvaro, que falamos na última edición. Xa aproveitamos para comentalo. E vai a ser ali esa feira. Tamén, bueno, tanto o sábado como o domingo vamos a ter os xogos tradicionais para os nenos diante do Concello, vale, a partir das 11, que é algo que aos nenos lle gusta moito. E despois pola tarde temos pois o outro grupo, outro das asociacións culturais históricas do Concello, que é Lembranzas do Tambre, que actuará na Plaza do Concello. A degustación de troitas ás 7, como decía, e ás 7:30 a banda de música de Arzúa. O ano pasado trouxéramos a Tuna de Santiago, e este ano pois a banda de música de Arzúa, que está moi ben. Como Arzuán. Sí. Aparte fai un repertorio distinto que podes ver na festa da Troita nun contexto pois gastronómico como no Festival da Luz. Sí, teñen un repertorio boa elección. Non só as clásicas, pero punto. Sí, eu xa sabía que isto te iba a gustar, Álvaro. Moi ben. Estábamos convencidos. Moi ben. E despois pola noite temos a actuación de Olympus e dos satélites. Cuidado. Que bueno, que a xente sempre lle gusta tanto unha como a outra. Panorama Olympus Satélites, de momento, orquestras top. E agora nos vamos ao domingo. O domingo empezan ás 9:30 os nenos no campeonato de pesca, que, este ano se ide hasta ali para enseñarlle ás persoas que non vayan a vir ou que, bueno, veñan máis tarde, porque non ten desperdicio. Un cae ao río, o outro engancha a caña co do lado, o outro enfádase porque o outro colleu 5 e el 4. É de verdade un espectáculo. Volvemos a abrir a Feira de Artesanía e os xogos tradicionais que tiñamos antes, e un mural que xa fixemos o ano pasado cun artista local, e este ano outro mural con Marcos Couso, que fainolo e que despois o poñemos en algún lugar do Concello. O anterior puxose na escola na Aula da Xuventude, na Casa da Xuventude, que reinauguramos fai uns meses, e este veremos a ver onde o poñemos. Igual levámolo para o local dos maiores, que tamén o rehabilitamos por completo, e tamén lle poñemos ali un mural deste tipo que recorde a festa da Troita. E ás 11:30 os dous grupos que nos faltarían, grupos locales sempre de folclóricos, que serían Argalleiros e Buxos Verdes, que farán un pasarrúas pola Concello. Ás 12 comeza a degustación de troitas de novo, e a 1 o pregón a cargo de, entre outros, de Breixón. O gran pregón, hai que empezar a poñer gran pregón. Vale, gran pregón. Outra recomendación. De os nenos do IES de
de Oroso. Perfecto. E depois xa capítulo mediodía, tarde. Sí, sesión vermú noite. con grupo de bois, despois temos, sabedes que o noso concello, bueno, ten varias zonas de ambientillo, Sí. entonces poñemos un DJ pola tarde na rúa Pablo Iglesias, outro na praza Alexander Bóveda, a maiores do que hai, digamos, ao lado do concello, non? Vale. Que vai a ser unha actuación que se chama Xuntos pola Música, que de Antonio Barros, o artista que agora está moi de moda na televisión de Galicia, e Lis Pardo, que é a filla de Juan Pardo. E fan un espectáculo que vai a ser ás 6 da tarde de tributo a Juan Pardo, que eu creo que a xente lle vai sí. a gustar. Xa fai uns anos que fora Trazo tamén e que, bueno, a xente gustoulle moito e pedimos que o trouxéramos. E a 7:30, Orquesta Marbella para broche final. Bueno, este ano o luns non é festivo, o ano seguramente que o luns será festivo, entón, polo tanto, podese aproveitar ainda. Bueno, claro, resumo maravilloso. Quedoulle algo, María? O dixo... Bueno, se olvidou das charangas, que tamén son importantes, que dan ambientillo polo máis pueblo. charanga nas festas galegas. De feito, Mira que meten... este ano, ata agora só viñan o domingo, este ano ven o sábado e o domingo. Vale. Sí. Eu son moi fan das charangas, así que teñen ese... aderezan moi ben, Sí. coas festas, Correcto. dá un ambiente bastante chulo. Bueno, pois tamén hai que mencionar esas charangas. Claro, rapaces, rapazas, sodes os pregoeiros, pero sodes veciños de ali. O sea, que as festas as vivides, que vos gusta o cartel, a programación, sí? Sí, este ano está moi ben. A min gustoume moito o cartel e todo. Está moi chulo. Para mí este ano vas a pasar moi ben. A ver, contádeme por aí, gusta vos o cartel? Sí, algunha orquestra máis que outra? Os DJs? Sodes de comer, espero, de probadas troitas? Por suposto. Home, os 2 días, o sábado e o domingo. Ademais de aquí. Vale. E vos? Que orquestra vos gusta máis das que dixo? Panorama, Olympus, Satélites, Marbella, os DJs... A min gustame todo. Todo. Sí, Sodes está todo ben. sodes verbeneiras, sodes así de... Sí. de baile... Sí. Vale. Bueno, pois nada, unha programación o señor director que tamén vive as festas da Troita. Efectivamente, eu facerlle un recordatorio aquí á chavalada, no, que o pregón aquí é o Achégate, último día, hai que ir decentes, porque aínda que sea a unha, hai que ir así con boa cara e con a cara lavada, presentable para dar o pregón como preparades na aula. Ese é un apunte que só pode facer o director, eu creo, non? Que veñan... Pero o ano pasado e o anterior tamén... Pero ben, non? O sea, Moi ben, moi ben. Sí, Pero moi ben. a media hora antes do pregón está o director e a profe buscando a ver que estén todos ali, que estén todos como Dios manda, pero bueno, xa ves que cara teñen de vos, o sea, estes nenos non teñen problema, vamos, eso. A xente está vendo o plano, mira que formalidade. Unha formalidade total e absoluta. Os tal? menos formales somos nosos tres. O director, a concelleira e o alcalde. Que tal as notas? Que tal os estudos? Que tal, a ver, Ben. Breixo, ben, Brais, Todo ben. Lucía. Bueno. Ben bueno, Laura. Ben. Hai un pico aí. Bueno, que estudiades? En que curso estades? Como é a... En terceiro da ESO. Terceiro de eso. Xa para sair. Case. Están aí... Bueno, alguén lle gustaría ser o próximo alcalde ou alcaldesa de Oroso? No. Moito traballo. Mira, é que outro día o falábamos así de broma e ninguén ergue a man desto de alcalde ou alcaldesa. Que pasa? Non sei, oye, Que pasa? os que Bueno, outro día, perdona, outro día en Friol un levantou a man sí. e cuidado, se tiña xa... Xa lle vías arrancada. Suelen Suelen ser máis pequenos. Os nenos máis pequenos sí que lles atrae máis a historia. Sí. Sí. Eu teño unha nena ali en Sigüeiro, Aitana, que sempre dice que cando me ve dice que vai a ser alcaldesa. Eu digo, oye, pues apura a crecer para deixar o sitio que eu sin problema. Pero sí que é verdad que, bueno, que, oye, é unha responsabilidade, pero tamén é un orgullo. Eu viro xe aquí, pues con eles, pues para min é unha maravilla. E conducindo. Bueno, conducindo fai o que se pode. Nadie quere vir nunca comigo no coche, non o entendo, porque non conduzco Pero tan mal. isto é verdad? Isto é verdad, sí. Sí, doi fe. A concelleira da fe.
Sí. Eu, cando vou con el no coche, me transformo en bella. Agarro o bolso, me agarro a porta, presino, Bueno, a ver, eu que teño sea un o que Deus quera. Pero por que conduce mal? Como é? A ver, conduce mal o alcalde de Oroso. Esperade, vou facer o razonamiento. Eu vexo mal dun ollo, teño carne de conducir, pero vexo mal dun ollo. Entón hai veces que é verdade que igual me arrimo moito ás esquinas. Bueno, en fin, pero hasta a día de hoxe levo desde os 18 conducindo, vou facer 36 e hasta hoxe toquemos madera. Pois mira. Nunca houbo ningún incidente. Chicos, a que viñestes perfectamente. Sí. Veña, defendédeme. Dios. Non pon a mesma cara a concelleira, pero... Bueno, porque vai máis veces. Oye, vos, os rapaces e rapazas que hoxe non nos acompañades, ides participar? Gusta vos isto da pesca e demais? Ou nesa parte non entrades tanto? Bueno, a min gustame comelas. Eu pescar, pasar traballos, nada. Porque é de moita paciencia, claro, que a pesca é de moita paciencia, de moita vontade, de moito madrugar, porque din que vai mellor, pero non, e vos tampouco. Non sodes así moito de... Bueno, coñeces a un amigo? A verdade é que non. Isto con a Bueno, pesca? o meu avó sí. O meu avó de vez en cando vai a pescar por aí. Pero... Por eso pregunto, porque hai que... Non sei se hai un despegamento da xente máis nova con todo isto, e precisamente o concurso... É o que intentamos. É potenciar Sí, e animar, non? Claro, eu entendo que ao final o concurso infantil se fora no río e non colleran nada, pois sería unha decepción total e absoluta. Claro, os nenos cando van ali e algún colle 14, claro, veñen estasiados. Sí. Despois, claro, os pais teñen que explicar que isto é por este motivo, que cando vayan ao río non van a coller 14, pero... Bueno, pero a experiencia da cana, de Sí, tirala, de collela, é divertido. O proceso. Eles se teñen que dar o pregón, teñen que ir pola noite, quer decir, o día non dá para todo. Non dá para todo. Oye, pois que maravilla poder contar aquí por primeira vez con 4 dos 14 pregoeiros que está... queda algo do pregón ou xa o tedes máis menos finiquitado? Ou queda algún... Queda un pouco, pero, bueno. Xa Casi. temos casi feito. Os detalles finales. Sí, detalles finais. Por se sucede algo de aquí para lá... Vale, se vedes que o alcalde adianta en liña continua e o metedes por aí, non? Vale, algún apunte eso non, de última... No, eso non vai pasar, pero... Bueno, pues nada, algo máis que invitar... Quero que invitedes vos a toda a xente que nos está escoitando e vendo. Álvaro, mentras pensan a Dime, invitación, sí. deixasme decir os agradecementos. Home, por favor. Porque non me podo olvidar... Pensade a quen saudades e a quen agradecedes, tamén vos. Vale, así dou vos un minuto para... Veña. Sabes que hai que agradecer sempre que Por colaboran suposto. ca festa, a parte, por suposto, o IES, o seu director que está hoxe aquí, que se presta a todo, que sempre son facilidades, eu creo que hai que decilo. Dá gusto cando encontras persoas colaboradoras, porque é verdade que se encontrábamos unha porta cerrada no instituto, pois isto non podería Sí, ser ou moitas máis posible. trabas, ou así sí, pero así non, Sí, son pois, todo facilidades. entonces eu, bueno, a Jorge, a todo o profesorado IES, teño que darlle as gracias porque máis facilidades non poden poñer. E hai que agradecer ás persoas que colaboran económicamente coa festa, porque a parte da parte do Concello, pois temos a Aceites Abril, que dá o aceite para fritir as troitas, que parece que non, pero é unha pasta, tal e como está o aceite hoxe de precio, pois son en torno, María, 500 litros, non, de aceite aproximadamente. Máis menos. Máis ou menos, sí. ¿no? A Diputación da Coruña, a vicepresidencia da Diputación da Coruña, que esta vez por primeira vez colabora con nós na Festa da Troita, e oye, hai que agradecer, eu sabes, Álvaro, que son moi ecuánime, cando teño que dar leña dou, pero cando teño que dar as gracias tamén a dou. Teño que dar as gracias ao vicepresidente da Diputación por a súa colaboración. E despois a Xunta, que a verdade este ano exprimimos 4 departamentos distintos da Xunta para que colaboren con nós, e son a Dirección Xeral de Pesca, que aporta as troitas, a Turismo de Galicia, a Axencia de Turismo de Galicia, a Artesanía de Galicia, que depende da Consellería de Industria, e a Dirección Xeral de Cultura, que vai vir hoxe o conselleiro, según decías antes, Estará pois, por aquí, nada. que nos financia esa actuación de Lis Pardo e de Antonio Barros. Entonces, oye, eu creo que de bien nacido ser agradecido, entonces sí. quero dar as E gracias. que botan adiante, que fan posible Efectivamente, os sacar adiante 3 días de... Esto, unido aos Departamento de Cultura e os concelleiros, tanto a María como a Carlos Fernández, que é o concelleiro que tamén se ocupa da Festa da Troita, os funcionarios do Concello que permiten que todo isto vaya para adiante, a hostelería. Ao final, isto é unha festa de todos. Eu sempre digo que temos que crear identidade. Ademais, estamos traballando nun proxecto de crear identidade e de orgullo de pertenencia ao noso Concello. Se algo nos une, pois esta Festa da Troita. María, eses 3 días coordinando que todo vaya ben, directora de orquestra, non? Consulto co equipo, Esos 3 días vou con un pie de gotero, en vez de suero, café, directo por vena,
A verdad que é un orgullo, sobre todo ver a todos os xoves que les gusta, que disfrutan. E logo, bueno, o ano pasado pediron no pregón, este ano xa podemos adelantar, va a haber cea. Ah, bueno, é verdad. Foi unha... O único que nos Sí, piden sí. os pregoeiros é unha cena. Sí. Sí. E deixannos ir, que iso é o que me sorprendeu, Sí. porque eu dixen, quererán ir a cenar eles, sen nós, pero non, viñeron os profes, viñeras ti tamén, non, Jorge? Viñeron os profes, e co alcalde e a concelleira tamén, que eso sí que me sorprendeu. sea, E Carlos tamén, o concelleiro No, de... al final non do Carmo. fora, pero sí. Cumpliro. Bueno, vos se queredes que non vayamos decidido que non pasa nada. Queredes que vayamos? Nada, se invitades a comida, perfecto. Vale. O da Pois cea xa está feito. Cea está feito. Bueno, por certo, Jorge, tamén falaba de orgullo e de tal, pero tamén como director, supoño que haberá algo tamén de sentimento, de orgullo, que se o tomen en serio, que o traballen, que suban o escenario, que subirse a un escenario é complicado. É complicado, falar para un público que hai centos e centos e centos de persoas é complicado, pero que ao final que o profesionalice tendo a idade que teñen tamén é orgullo, non? Sí, que o queran facer... Sí, en relación aquí co que dixo antes Alex, deso de crear pertenencia, eu desde que son director de Olles de Oroso intento sempre que haxa moi bo rollo entre a comunidade educativa e tamén, igual que os agradecementos ven dun lado, tamén os dirixo eu hacia o Concello, que calquera cousa que se lle pide, se non está feito ese día, está feito ao día seguinte, que tamén é de agradecer que non todos os sitios é así. A participación no pregón favorece que o alumnado, que ao final é do propio Concello, que participen nas festas do seu propio Concello e o sintan como propio. E a parte, indo tamén pola parte educativa, pois a orar diante de un montón de xente, ese romper esa barreira escénica, que non sempre é fácil, sobre todo estas idades. Estaban tranquilos, pero xa non... No, pero pese a que antes lle botei así un pouquiño de bronca, no? Atención, hai que vir así ben presentados, en xeral fano sempre moi ben, e aparte con guiños a todas as partes, mencionando o pregón do ano pasado, fixeron unha inclusión de alumnado que chega tarde ao sistema educativo, no? Que incorporan do estranxeiro, principalmente de países de Sudamérica, incorporaron no pregón con unha forma de inclusión, en xeral fano sempre moi ben. E este ano non vai ser menos. A verdade que sí, a verdade que dá gusto que un pregón pase polas mans da xuventude, coas súas expresións, coa súa espontaneidade, máis alá dun guión que evidentemente hai que ter escrito. Oye, para meternos un pouquiño co director, o director só ten un defecto, que é de Busto, é de Santiago. E desde cando eso é un defecto? Que, home, non é un defecto, pero podría ser mellor sendo doroso, verdad? De momento é de gusto, pero podría ser de trazo nun... Bueno, estamos aí na negociación de bueno, quedamos, marchamos... Non toquemos ese tema. Eu pero vives en Busto, vives aí. Non vivo en Busto, pero sí nací en Ali. Sí. Xa falábamos agora no... Busto, Oroso... Sí, somos todos o mismo, sí. Xa falábamos agora de broma cando viñamos para aquí, que nos en caso de coller algunha collemos hasta Plaza Roja. Menos nada, ¿no? Entonces, coller así unha parroquia sola pareceme un pouco, ¿no? Esta Plaza Roja vexo máis... É unha broma, a ver se agora me vai a vir a alcaldesa de Santiago a... Sacaremos este corte? No, é unha broma, xa o digo, estades vos de testigos, que é unha broma. O alcalde de Oroso ameaza con inmover o marco hasta a Praza Roxa. Pareceme un límite natural bastante, non? Sí. Sí. Bueno, hai que tomalo tamén así como hai que tomalo. Sí. Festa da Troita, Sigüeiro Oroso, 8, 9, 10 de maio, co pregón dos alumnas de Olles Oroso e co toda a xente involucrada para todos aqueles veciños e veciñas que disfruten da súa festa e para todos aqueles que veñen de fora, pois que tamén se sintan moi a gusto como forasteiros, que deixen de selos e que se integren en 3 días de festa e celebración e degustando esas troitas que están riquísimas, que están ben boas e que son de balde, por certo. Despedides vos, decídeme aí o que queirades, invitade a xente a que vaya a festa, podedes saudar a quen queirades. Bueno, pues invitamos a toda a xuventude, tanto de calquer zona, de Ordes, Santiago, de onde sea, a que veña, paso ben e que teñan sentidiño. Bueno, queremos agradecer a calquera que veña a vernos, menos aqueles que non veñan a vernos. Eses nada. As cousas claras. Eses nada para eles. Os que veñan a vernos moi ben, os que non, que un saúdo. E despois sentidiño, que é importante, en todas as idades, pero
moito sentidiño para que sexa unha festa de disfrute e que non exista ningún tipo de complicación. Algo máis que engadir, Lucía, Laura? Eso, que veña todo o mundo? Sí, que veña todo o mundo e que o pase ben. Eso, Sí. que bo proveito coas troitas. Efectivamente. Graciñas a todos e todas, vémonos seguramente que o domingo, collémolo testigo o alcalde para chegarnos a primeira hora para captar esas imaxes que non deixa de ser singulares e bonitas, e depois xa nos metemos nun día de festa e de troula, polo menos o domingo traballando, o venres e o sábado xa disfrute maior. Graciñas a todos, iba a decir os 4, non, os 5, 6 ou 7 que estades por aquí. Graciñas e vémonos, que viva a festa da Troita. Chao, chao. Gracias. Chao.